Rambo 4. Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y Rambo 4. Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e uma abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4. Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4. Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosos e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con John Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosos e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4,
Regreso al infierno en protegeros inocentes. A historia comeca comión Rambo 4. Regreso al infierno vivendo una vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4. Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosos e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en protegeros inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam,
que saída a aposentadoría para uma missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenham apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crua do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenham apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crua do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario heroi de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e uma abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de volta a Acao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacable, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de heroi relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca on Rambo 4, Regreso al infierno como un heroi de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un heroi marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma on Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario heroi de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacable, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de heroi relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con John Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4,
Regreso al infierno en protegeros inocentes. A historia comeca comión Rambo 4. Regreso al infierno vivendo una vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4. Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosores e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en protegeros inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam,
que saída a aposentadoria para uma missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenham apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoria para unha missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenham apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con on Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganza. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca on Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma on Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con on Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganza. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con John Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4,
Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4. Regreso al infierno vivendo una vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4. Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosores e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Ion Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008, é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Ion Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, Ion Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Ion Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam,
que saída a aposentadoria para uma missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoria para unha missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosores e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastrado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca on Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma on Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosores e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastrado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con John Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4,
Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4. Regreso al infierno vivendo una vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4. Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam,
que saída a aposentadoria para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoria para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e uma abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determina Acao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determina Acao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca on Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma on Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosións e tirotellos. Ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determina Acao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determina Acao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosores e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con John Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone, John Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana John Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosores e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4,
Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4. Regreso al infierno vivendo una vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4. Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme nao se resume a explosores e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por sus experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristianos es sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno es relutantemente arrastrado de vuelta a Cao. Equipado con sus habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate y determinación implacable, él infiltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal escenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacable. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam,
que saída a aposentadoria para uma missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de acao de Sylvester Stallone e Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordaje máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Fans de thrillers repletos de acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de acao, que acompana Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoria para unha missão perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosións e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenan apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representacao crúa do conflito e a determinacao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca comión Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determinacao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e uma abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determina Acao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con on Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determina Acao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía cuanto aos entusiastas de Acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca on Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de Acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de Acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma on Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de Acao, tornando o imperdível para os fans da franquía. Rambo 4, Regreso al infierno 2008 marca o retorno do lendario herói de Acao de Sylvester Stallone y on Rambo 4, Regreso al infierno. Ambientado no brutal cenario de Myanmar, Birmania, o filme entrega intensas batalas na selva, resgates de alto risco e unha abordagem máis sombría e realista da saga de Rambo 4, Regreso al infierno. Faz de thrillers repletos de Acao vao achar este capítulo envolvente e implacável. Rambo 4, Regreso al infierno 2008, dirigido por Sylvester Stallone, é o cuarto filme da icónica franquía Rambo 4, Regreso al infierno. Trátase de un thriller intenso e cheio de Acao, que acompana on Rambo 4, Regreso al infierno, un veterano da guerra do Vietnam, que saída a aposentadoría para unha misión perigosa na Birmania. O filme é máis sombrío e crudo que seus antecesores, destacando as duras realidades da guerra e o sofrimento humano. Stallone retorna ao papel con súa intensidade característica, entregando un filme de Acao centrado no personaje, con cenas de combate viscerais e carga emocional. O filme non se resume a explosões e tirotellos, ele tamén explora o impacto psicológico da guerra e os dilemas morais enfrentados por soldados en conflitos estranxeiros. Embora algúns críticos tenam apontado o exceso de violencia, os faz apreciar a má representa Acao crúa do conflito e a determina Acao incansável de Rambo 4, Regreso al infierno en proteger os inocentes. A historia comeca con on Rambo 4, Regreso al infierno vivendo unha vida tranquila na Tailandia, asombrado por súas experiencias pasadas no Vietnam. Cuando un grupo de misionarios cristaos é sequestrado por soldados birmaneses, Rambo 4, Regreso al infierno é relutantemente arrastado de volta a Acao. Equipado con súas habilidades de sobrevivencia, experiencia en combate e determina Acao implacável, ele infíltrase no territorio densamente guardado da selva para resgatar os cativos. O filme é estruturado en torno da jornada de Rambo 4, Regreso al infierno, de herói relutante a forca imparável de vinganca. Rambo 4,
Regreso al infierno 2008 é un filme de acao intenso e cru, que agrada tanto aos fans da franquía quanto aos entusiastas de acao. A pesar da violencia gráfica, o filme consegue entregar unha historia emocionante, repleta de adrenalina, que reforca John Rambo 4, Regreso al infierno como un herói de acao icónico. No geral, Rambo 4, Regreso al infierno 2008 é un filme de acao contundente que equilibra combates electrizantes como peso emocional de un herói marcado pela guerra. Embora gráfico e intenso, reafirma John Rambo 4, Regreso al infierno como unha das figuras máis icónicas do cinema de acao, tornando-o imperdíbel para os fans da franquía.